Para que ningún neno quede sen agasallo este Nadal, a Fundación Amigos de Galicia volve poñer en marcha a súa campaña solidaria de recollida de xoguetes. Este ano vamos a entregar sobre 2.500 xoguetes en todo Galicia e precisamos 850, nos faltan por recadar. A diferenza de outras campañas, nesta só se recollen xoguetes novos. Segundo nos explican, polo Nadal, todo neno debería ter o dereito de desempaquetar un agasallo que non estea usado. Aínda que o resto do ano sí que podemos facer algunha entrega de xoguetes que estén en perfecto estado, pero que sexan de segunda man, en Nadal consideramos que todos os nenos teñen dereito a un xoguete novo. Papá Noel ou os Reis Magos son iguais para todos os nenos, eles non teñen por que percatarse desa diferenza, non? Na Fundación Amigos de Galicia fan un chamamento á cidadanía para que se anime a colaborar nesta campaña de recollida de xoguetes novos. Hai distintos puntos habilitados pola xeografía galega, entre eles varios en Vilagarcía. Temos en Alcampo, punto de recollida, tamén estamos recollendo aquí na nave, en Avenida López Ballesteros 9, en horario de 7 a 3, e despois, ademais de con xoguetes, tamén se pode colaborando, pois facendo voluntariado, axudándonos a envolver todos esos agasallos. En ese traballo de voluntariado atopamos hoxe a Manola e a Sara. Este é a primeira vez que se animan a participar na iniciativa. Explícannos que a felicidade dos nenos que van recibir estes paquetes ben merecen o esforzo. Ahora jubileime, teño tempo libre. Antes non podía porque traballaba, pero ahora e dixo, bueno, pois vamos a facer algo pelos demais. O importante, os nenos, hai que axudar para que ningún quede sin regalo, todos poidan pasar unhas felices navidades. Durante todo o mes de decembro, a Fundación encargarase de repartir os agasallos entre as preto de 2.500 familias que se verán beneficiadas. Unha pequena axuda que para moitos nenos servirá para converter o Nadal nunhas festas felices.